Ola, benvidos e benvidas a un novo tutorial, nesta ocasión sobre como escanear documentos co teléfono móvil para despois achegalos na sede electrónica da Xunta de Galicia. A maioría de procedimentos a día de hoxe, como poden ser as comisións de saúde, as comisións de conciliación, as permutas ou as reclamacións ao CADP, fanse exclusivamente a través de medios electrónicos, polo que os vai ser moi útil saber como escanear co voso teléfono móvil calquera documento para despois achegalo á sede electrónica. Pois ben, para escanear co teléfono móvil temos dúas posibilidades. O primeiro método é moi sinxelo, simplemente debemos sacarlle unha foto ao documento e despois recurtalo se fose necesario para que pareza un escaneado de verdade. Como podedes ver, é tan fácil como activar a cámara de fotos no voso teléfono, encadrar o mellor que poidades a imaxe. Como vedes, incluso se tedes un teléfono moderno, pode que incluso xa vos apareza a opción de escanear, pero en caso contrario, simplemente encadrades, sacades a imaxe, agora accededes á galería do voso teléfono, vedes que xa estou na galería, entón simplemente edito a foto con esta icona que aparece abaixo dun lápis no meu caso, vos buscade no voso teléfono cal sería a opción para editar, e simplemente recurtades ata que quede perfectamente escaneado ou recurtado. Dades a agardar e aquí xa teríades o documento perfectamente escaneado. Unha vez que xa temos o documento recurtado, simplemente debemos subilo á sede electrónica. No caso de que precisedes pasar a foto ao voso PC, é tan simple como enviarvos a vos mesmos un correo electrónico desde o móvil achegando a foto e despois no PC descargala e subila á sede. A segunda posibilidade que temos para escanear un documento co noso móvil é descargar desde a tenda de aplicacións do noso móvil unha aplicación que sexa ou que traballe como un escáner. Hai moitas. Eu vou recomendar un en concreto que se chama Adobe Scan e que agora paso a explicarvos como se instala no voso teléfono móvil e como se usa. Para instalar Adobe Scan, o primeiro que debemos facer é entrar no noso móvil na tenda de aplicacións. Unha vez dentro da tenda, buscamos Adobe Scan e dámoslle a buscar. Agora xa aparece aquí en primeiro lugar, polo que simplemente pulsamos en instalar e unha vez instalada pulsamos en abrir. Agora, como vemos, simplemente temos que pulsar aquí en empezar. Agora permitimos que Adobe Scan faiga e grave vídeos e fotos e xa temos a aplicación aberta. O que vedes no centro, na parte inferior, no centro da pantalla, é o botón para capturar a foto. E á esquerda aparece un botón que nos vai permitir entre activar e desactivar a opción de captura automática. E o que vos recomendo é que teñades a opción de captura automática activada, porque, como ides ver agora mesmo, é moito máis sinxelo. Entón, simplemente facemos o que fixemos antes co teléfono, que é encadrar o mellor posible o documento, pulsamos no centro da pantalla, vedes que automáticamente localiza os bordes do documento e xa automáticamente o programa captura a imaxe e, polo tanto, o documento. Simplemente agora pulsamos en continuar e vedes que aquí abaixo á dereita nos aparece unha galería. Entón pulsamos nesa galería e o que temos é xa o documento escaneado. Agora é tan simple como, se queremos guardalo directamente ou antes podemos editalo nestas opcións que aparecen na parte inferior da pantalla. As máis importantes son recurtar, vale? Se queremos axustar un pouco mellor o documento, podemos facelo sen problema ningún, como vedes. Pulsamos aquí neste tic da parte superior dereita e xa se nos garda. E despois tamén podemos rotar o documento se fose necesario, sen problema ningún. Son as dúas opcións de edición que ides utilizar máis. E por último, o que debemos facer é pulsar arriba á dereita en guardar PDF. A aplicación xera un PDF, que é este primeiro que estades vendo aquí arriba, e agora simplemente nos queda ou descargalo no noso ordenador
ou se necesitamos, como comentaba antes, envialo a un PC porque estamos cubrindo a solicitude na sede electrónica nun PC, simplemente damos a compartir e enviamos por correo electrónico ao PC, descargamos o documento no PC e achegámolo á sede electrónica. Pois ben, espero que estes dous métodos para escanear documentos co teléfono móvil e subilos á sede electrónica vos sexa de moita utilidade e vémonos no seguinte tutorial. Un saúdo.